E nos marchamos ata Peiro, a Festa das Cereixas, que xa pois unha tradición, un só día de festa, pero moi arraigado na parroquia e na comarca. E neste caso, leva moitos anos xa colaborando con a comisión organizadora Iván Rumbo. Con el falamos da Festa das Cereixas deste 2026. Que tal, Iván? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. E antes que nada, grazas por atender a chamada de Radio Culleredo. Leva moito organizar a Festa das Cereixas? Leva moitos meses, moito esforzo? Bueno, son pequenos detalles que se van curtindo día a día, pero eso tamén nos axuda a facer un grupo de amigos. Que destacarías da edición deste ano? Este ano, igual que tamén o ano pasado, nos centramos moito no que é a tarde, ofrecendo unha pulpada, e despois xa unha verbena con unha orquesta de categoría que son os satélites. Os satélites creo que van a ir acompañados dunha disco móvil, que está moi de moda, non? Sí, é importante tamén para a xuventude. E o tema a disco móvil con DJ Bermúdez. O decía que eu falabas da pulpada, toda a festa que se precie normalmente ten unha parte gastronómica que é moi importante. A pulpada a partir das 8 da tarde, pode ser? A partir das 8 da tarde, sí, efectivamente. Bueno, pero a festa xa empeza pola mañá, bueno, ao mediodía, sí. Non? Os que poidan asistir máis temprano, a partir da 1 da tarde xa vamos ter música ambiente na Polideportiva de Peiro para facer un día ben de festa, e aí podemos degustar un pouco máis tarde, sobre as 2:30, unha tapiña de callos con a consumición, e probar unhas poucas cereixas que tamén recollemos nos arredores. E hache dicir, porque para que non coñeza isto das cereixas, as cereixas ten un sentido que se chame así, non? Vamos a lembrar a xente que o mellor non chegou a Culleredo ata os últimos anos e que non sabe desta tradición. Por que a Festa das Cereixas, Iván? A Festa das Cereixas é porque antigamente aquí nesta zona de Peiro había moitos cerdeiros, pero agora os poucos que hai producen pouco porque lle rouban o produto. Lle rouban o produto de os páxaros, non sei que anda. Entonces non hai moito produto dese agora na actualidade, pero antigamente sí que había varias cepas. É dicir que o que mañá poda probar esas cereixas vai ser un privilexio, non? Sí. Efectivamente, nós recollémolas con cariño. Non son moitas, pero bueno, o que podemos, pois ofrecemos. Combinámoslo xa con outras cousas, con outras que traemos de fora, pero esas tamén as traemos. Iván Rumbo, eu decía ao principio, leva moitos anos colaborando de moitos xeitos diferentes, sempre botando unha man na elaboración desta festa. Cantos anos levas, Iván, se pode confesar a edad? Pois, sí, prácticamente. Desde o 2003 levamos facendo a festa, un grupo de amigos que, bueno, despois eu xa somos dous os máis antigos, e despois foron se unindo máis xente nova, xuventude, que queremos xa que tome o timón, pero costalles tomar o timón, e gústalles ir acompañados. Pero hai futuro, é dicir, vai haber seguimento desa festa? Hai futuro, que a xente, e a máis, que actualmente fai que a festa sea outra cousa diferente, son as redes sociales, ou a xente nova, a afición pola verbena, porque últimamente a xente nova gusta ir ás verbenas. Entonces, hai máis futuro en esa xente que en nós. Nós temos que apartarnos, pero tamén non tan incómodos con nós aí. Iván, finalizamos. Como convidamos a xente a que se pase por Peiro esta fin de semana? Lles vamos a garantizar que o van pasar ben, con xente amable, un ambiente moi bo, tanto xa desde a unha o que poida, e senón a partir das 8, para pasar un día, noite agradable, con
E con cereixas. Con cereixas, con, con pulpo, con ambiente sano e disfrutar. Pois aí van rumbo, integrante desa comisión organizadora das Festas das Cereixas de Peiro. Moitas grazas por atender a chamada de Radio Culleredo, que vaya moita xente mañá. Moitas gracias, esperamos.